Buenos días. Hola, Peña, buenas tardes. Boas noites. Dependendo da hora que nos escoitedes. Lembrade que podedes buscarnos nas redes sociais e escoitar os noso podcast tanto na nosa canle de YouTube de Asociación Ámbar como en Spotify buscando o programa Diversos Podcast. Dentro cabeceira, porfa. Diversos Podcast, un podcast da Asociación Ámbar. Hoxe imos a falar sobre diversidade funcional, de como vivimos o noso día a día, as persoas con diversidade e a importancia da accesibilidade universal en todos os ámbitos. Para comenzar con este programa temos con nós a Sheila Santos e a Martín do Grupo Asesor de Ría de Arousa Accesible, que nos van a explicar en que consiste Ría de Arousa Accesible. Hola Sheila, hola Martín. Hola a todos e a todas. Pois moi ben, para comezar a explicar un pouquiño que é o proxecto Ría de Arousa Accesible, que é un novo proxecto que está levando a cabo dende Ámbar, pois consiste, como ben o seu nome indica, en procurar unha ría de Arousa máis accesible, máis inclusiva para todas as persoas, e pois para contribuir a garantir a participación de todas as persoas na sociedade. Unhas das líneas de acción que se seguen neste proxecto pois é facer valoracións de diferentes entornos, servicios e recursos que poida haber na comunidade dentro dos concellos da ría e facer uns asesoramentos. Para isto, pois creouse un grupo que nós lle chamamos Grupo Asesor, formado por persoas con diversidade e con mobilidade reducida, que van a ser esas persoas como persoas un dos grupos máis afectados polas barreiras da comunidade, pois os que vayan sendo partícipes en ese cambio que esperemos que se produza. Ti queres que asfalten o vilar si ou si, non? O proceso que seguimos co grupo asesor, pois, primeiramente, foron formados sobre a importancia da accesibilidade universal e sobre os tipos de accesibilidade. Logo, desplazámonos ata algún lugar ou un servicio e facemos esa valoración, poñéndonos xa in situ, vendo realmente cales son as barreiras que se atopan as persoas con diversidade e con mobilidade reducida. Porque, bueno, o grupo está formado por persoas con diferentes perfiles para cubrir todos os tipos de accesibilidade. Entonces, aí é como vemos cales son as barreiras reais que se atopan no día a día, que moitas veces acercámonos a certo sitio e por ver unha rampa, pois xa creemos que xa é accesible para todas as persoas e realmente non o é. Entonces, desplazámonos aí e coa persoa responsable do lugar facemos esa visita e xa vamos pois, creando unha conciencia en esas persoas, dándolle diferentes pautas e asesoramentos para conseguir que ese lugar ou ese servicio sexa un poquinho máis accesible, que o que moitas veces a xente pensa é que conseguir que a accesibilidade sexa maior pois conleva uns gastos económicos moi elevados ou moito esforzo, realmente non é así. Moitas veces con pequenas cousiñas conseguimos que máis persoas poidan acercarse a ese servicio, poidan disfrutar en comunidade pois como todos os demais. Entonces, bueno,
Esa é a nosa intención, crear esa conciencia, dar esas pequenas indicacións e, pouco a pouco, conseguir que a accesibilidade sexa un pouquiño máis completa nos diferentes ámbitos da comunidade. Como outra das líneas, logo facemos o asesoramento. Entonces, recalcamos como podrían mellorarse estos aspectos. Entonces, no que acabo de comentar, no dos paneis informativos ou de normativa, como creedes que podría ser máis accesible para todas as persoas? Que elementos incorporaríades? Imaxes, por exemplo. Imaxes, por exemplo. Señales. Que indica la dirección. Altura mínima. Que puxeran en alto relevo tamén a imaxe, non? Altura mínima. Co alto relevo refiérese a que esas imaxes, ademais de estar lisa, pois estuvese un pouquiño en relevo para que as persoas con diversidade visual poidan tocala e saber pois cal é ese contorno e saber cal é a forma de esa imaxe. Entonces, é outra forma máis de accesibilidade. Audio. Ou en audio, por exemplo, tamén esa información. Lectoescritura máis clara. Hai uns paneles que lle das agua e dixe toda a información que toda a información a ser prohibido tamén cho di non é tan costoso, eu creo eso. Tamén podemos introducir os pictogramas. Sí, eu comentounos Martín, que tamén o dos pictogramas, e o que decía Fran é moi interesante, porque moitas veces os paneis informativos, ou pois que nos dá certos puntos de interese, pois non todas as persoas van a saber a poder captar esa información e simplemente o xesto de pulsar un botón xa nos está transmitindo en audio toda a información recollida. O que hai no entorno explicacho e tamén te explica o que hai que os peligros, se hai peligros, sí. Eu vino por algún lado, non sei onde eu vino. Facendo un pouco de fincapé na importancia da accesibilidade universal para toda a comunidade en xeral, creedes que, por exemplo, unha persoa estranxeira que non entende o idioma podría beneficiarse da accesibilidade cognitiva, por exemplo? No, porque si no entienden el idioma. Claro, por eso, entonces, poñéndolle un formato diferente que non sexa o escrito, Claro. podría beneficiarse, entonces, de esta... Como, por ejemplo, de que...
por exemplo, hai lugares que non poden poñer en todos os idiomas. En unha das saídas que fixemos, había un cartel que indicaba a dirección cara onde estaban os lavaderos, pero só poñía lavaderos escrito. Credes que unha persoa estranxeira que non sepa o idioma pode entender que os lavaderos están cara a ese lado? No. Unha maneira de que o poidan entender sería, pois, engadíndolle, como decíades antes, un pictograma, unha imaxe que represente eso en concreto. Entonces xa sería unha maneira de que esa persoa... Puedo ir. Que dije en inglés, En español. donde está el toilet, todo eso, donde está el lavadero, en inglés. En español, porque é o máis utilizado en inglés. Sí. Sí, pero bueno, eso como, pois para poñer un exemplo da importancia da accesibilidade universal para toda a comunidade, non só para as persoas con diversidade funcional ou mobilidade reducida. Ao final, é moito máis cómodo para todos, verdad? Moito máis seguro, porque evitándonos pois obstáculos estamos contribuindo á seguridade de toda a comunidade en xeral e non só as persoas con mobilidade reducida, non? Porque os obstáculos, ou como ben decíamos antes, por exemplo, a pasarela de madeira en malas condicións, tamén é un obstáculo para min, que casi caio da pasarela, pois por eso, non? Entonces, bueno, a importancia da accesibilidade para toda a comunidade. Poderías explicar, Sheila, por favor, como recolles a información para levarlla aos ayuntamientos? Pois logo, bueno, ti como persoa que forma parte do grupo asesor, Sí. sabes que, bueno, recollemos a información toda en un informe que entre todos creamos, pois para que sexa accesible e que todos o entendamos, pois recollemos a información e logo chegamos a Ámbar e facemos o informe entre todos. Extraemos a información que temos en ese informe e as imaxes que fomos quitando, vídeos, fotos do lugar e entre todos pois buscamos as barreiras e buscamos as posibles solucións para logo presentarlle á persoa responsable. Que si o alcalde. A quen sea, ou o alcalde ou a persoa que de certo establecemento, a persoa responsable de certo establecemento. E podemos coller, non sei se nos deixarán, coller informacións e entregarlle á Xunta. Claro, nos podemos facer chegar a calquera administración. Entregarlle á Xunta. Non foi falta ao alcalde nem á Xunta. A ver se nos fan caso. Nos podemos facer chegar a calquera administración que queiramos. Eles despois, pois, Personalmente. decidirán se recollela ou que facer con ela. Pero, bueno, a nosa idea é chegar cada vez a máis xente e que se nos escoite e a vos como persoas con diversidade, con mobilidade reducida, pois que poidades ser partícipes de ese cambio e que véndovos a vos enfrentándovos a esas barreiras, pois que sexan máis conscientes de que aí hai certas limitacións que podense solventar de maneira moi sinxela en moitas ocasións. Gracias por tu opinión. Agradecerche que viñeras hoxe aquí, Sheila, a explicarnos sobre o proxecto Ría de Arousa Accesible. Dámoslle un aplauso e despedimos a Sheila, por favor. Gracias por invitarme. Parecemos que falemos sobre como vivimos o noso día a día as persoas con diversidade? Yo que soy artista de artes estéticas, no tenemos a veces no nos dan ni siquiera tiempo para hacer las cosas con paciencia. En mi caso, por ejemplo, en mi vida diaria, ahora no, pero antes no tenía la oportunidad de aprender
de enseñar en casa lo que yo aprendí en el curso de cocina, por ejemplo. Ti fixeste o poder para dicir que ti podías salir sola, facer moitas cousas sola, e non che fai falta que che acompañe cando vas a comprar algo, nin se queres facer de comer, ti dis para ti, eu podo facer o que me poña. E así temos que ser todos. Vos deixades de facer vida social ou de ir ao teatro ou ao cine por culpa de atoparvos obstáculos ou ter difícil acceso? Yo hasta ahora no encontré ningún obstáculo. Bueno, sí, cuando vamos a actuar, aún hoy en día cuando vamos a actuar con esto, tengo problemas para subir al escenario, porque no tiene ascensor. Y eso para ti es una dificultad, claro. Claro. Con la silla. Espe, que me podes contar sobre isto? Deixas de facer a túa vida diaria social polos obstáculos? Ainda me movo algo, pero... Dende Ámbar estamos traballando nun proxecto chamado Ría de Arousa Accesible, co cal valoramos a accesibilidade de diferentes lugares da comunidade. Casualmente, a maioría dos que estamos neste programa de podcast formamos parte do grupo asesor deste proxecto. Temos a responsabilidade de encargarnos de ir ca técnica de accesibilidade que é Sheila e fixámonos nas barreiras, anotamos e recollemos información para detectar o que se pode mellorar e como en cada sitio. No grupo asesor hai diferentes perfiles porque así cubrimos todos os tipos de accesibilidade. A xente, cando pensa en accesibilidade, pensa só en chamarlle en accesibilidade arquitectónica. Quen pode explicar aquí do grupo asesor cales son os outros tipos? Sensorial, visual. A accesibilidade cognitiva é aquela que permite que entendamos toda a información que nos achega. Podes dicir exemplos disto? Un panel informativo? Que máis coñecedes? Non comprender unha frase, non? Non comprender o que di unha noticia, un folleto, a noticia, non comprenderlas, non sei, non comprender unha receta médica, un informe médico, é eso. E utilizaba a lingua accesibilidade sensorial con
signos de braille para poder ler? Utilizaba o braille para poder comunicarse? No pode falar. Pero para poder ler, o teu amigo utilizaba o sistema de braille. Não tinha uma missa. Ben, pasamos á accesibilidade arquitectónica. Esta é máis coñecida polo público en xeral, a máis visual, e refírese á presencia de obstáculos ou barreiras á hora de movernos e facer desplazamentos. A ver, grupo asesor, que exemplos disto nos podes dar? Fran? Acaba un bordillo que non podas unha rampa moi inclinada, estar o asfalto mal da carretera, toda a acera de calquer un camiño de carro xa me poñe un camiño de un carro, sí. Espe, ti vistes algún fallo arquitectónico pola calle? En algúns sitios tampouco hai pasos de peatóns para pasar. A accesibilidade beneficianos a todos, non só as persoas con diversidade ou mobilidade reducida. É algo en beneficio de toda a comunidade, familias, nenos, persoas maiores, mulleres embarazadas. Isto por todo por hoxe, non? Vémonos nun próximo episodio de diversos podcasts. Como sabedes, podedes seguir a nosa canal de YouTube. Buscándonos como Asociación Ámbar, estamos nas redes sociais. Seguídenos, en Spotify tamén. Sempre nos gusta despedirnos cantando unha canción. Así que, hoxe vai esta. Ata sempre e moitas gracias a toda a nosa audiencia. Todos diferentes, remando el mismo compás, es que somos Una marea de gente, todos diferentes, remando al mismo compás. Oh,